Comparecencias emprazan o Concello a presentarse en calidade de presudicado e a chegar unha valoración de danos por sendos delitos tamén contra a seguridade viaria. En ambos os dous casos, os particulares conducían baixo a influencia de bebidas alcohólicas e provocaron danos en distinto mobiliario, danos á cidade, en concreto, de unha farola e, por outro lado, tamén dun valado de protección nunha glorieta. Referente ao Servicio de Licencias Urbanísticas de Actividade de Apertura e Disciplina, tratáronse 8 temas. Concedéronse licencia de obras para mellorar as condicións de accesibilidade en 4 edificios, por tanto, outorgáronse 4 novas licenzas para a instalación de ascensores en distintas rúas da cidade. Ademais, concedéuselle a unha empresa enerxética licencia urbanística de obra para instalación dun punto de aviso á poboación no lugar de San Mamede, en Vella, obra que contará tamén con orzamento de preto de 9.400 euros. E en apertura concedéronse licencia de obras e de adaptación para varios locais.